Bo día. Benvidos a todos, especialmente á xente do rural. Estamos en outro programa de Branco e en Botella e hoxe contamos con Francisco López, que é un gandeiro de Xermade, donde ten unha ganadería chamada Ladrela. A Francisco sucedeulle un episodio catastrófico en 2 meses, que foi concretamente que lle morreron 65 vacas en 2 meses, o sea, do 31 de outubro ao 26 de decembro, aproximadamente. Ben, hai algúns medios de comunicación fixeronse eco desta noticia, pero eu quería ter a Francisco en persoa e el mismo que nos contara e nos explicara pois como foron sucedendo todos estes episodios das mortes, porque non é nada normal que nunha granxa morran 65 vacas en 2 meses. Este é un episodio catastrófico que hai que valorar. Entonces, por eso temos a Francisco. Bos días, Francisco. Buenos días. É así como eu contei, non? Sí, non foi desde o 31 de outubro, foi desde o 23. O 23 foi o día que morreu o primeiro animal. Ajá. E o último día foi o 26 de diciembre. Perfecto. E morreron xa de 65 vacas, non? Bueno, no, vacas produtoras sobre unhas 40 ou 40 e algo. O resto foi recría. Recría, pero en Sí. total foron 65. 65, sí, cabezas, o número de cabezas foron 65. Foron 65 vacas, vale. Isto supón unha pérdida moi grande para a Sí. túa explotación, non? Sí, entre a pérdida de leite e máis despois o volver a repoñer esas cabezas supón un montón de cartos. Aparte Sí, de... de canto estamos falando, máis ou menos? Aparte volver a recuperar a genética que tiñas. Xa. Ao marxen desos detalles que dis ti, que hai que coller novas vacas e tes que volver e que volvan a producir igual ou a xenética ou tal, como te dis, que iso é un traballo, é un valor añadido, pero por cuantificar, por poñer unha cifra máis ou menos que supón en cartos En cartos, eu calculo que sobre uns 200.000 euros. sobre 200.000 euros de pérdida de valor dos animales, mas despois está a pérdida de... No, eu xe calculo que o valor dos animales a máis que a produción. Que a produción. Eu supoño que ainda superarase. Son cálculos así que fixen eu mentalmente, que non son... Que faz mentalmente. Non son feitos, exactamente, non son feitos aí parándose a facelos como os hai que facer. Xa. Non en plan contable, non en plan contable analizando todo, non? Exactamente, senón ao mellor igual ainda supera ese importe. Sí, no, probablemente, porque ao mellor esos cálculos xa os fixestes fai días, por así decilo, creo que a morte desas vacas, pois, según comentas, deixaron de producir 1.200 litros diarios, non? Sí, entre 1.000 e 1.200. Que xa son uns máis de 15.000 euros no mes. Pois xa solo en produción de leite, se contamos novembro, dicembro e enero, pois xa estamos falando xa casi de cerca dos 100.000, o sea, Claro. probablemente... No, ainda van ser máis, porque os animales non van chegar dun día para outro. Exactamente, por iso que estamos falando dunha pérdida moito superior aos 200.000 euros que ti evalúas nun principio, porque como dis, isto sigue o tempo correndo e a pérdida sigue estando aí, non? Ben, para ir centrándonos no tema, Francisco, contame un pouco como foi o tema.
porque empezaron a morrer vacas, me imagino, pois ti chamarías aos veterinarios, virían uns Sí, veterinarios, a xunta viría tamén, mm, conta un pouco como foi o acontecimento pois dos feitos. morreu a primeira vaca o 23 de outubro, bueno, apareceu enferma pola mañá, veu no chaval, porque as vacas, a primeira que morreu era unha vaca seca. As vacas secas eu tiñas fora no pasto, teñen ali comida, e máis teñen un sitio para se abrigar. Bueno, vai se lles levar pienso de secas todos os días. O chaval chegou, pola mañá, foi lles levar e veu a vaca que estaba enferma. Chamamos o veterinario que fai clínica, e veu, e tratouna, pero a tarde a vaca xa morreu. En principio desconfiouse de que estuvera clavada, claro, naide contaba que iba a pasar o que pasou. Bueno, esa morreu, despois para o día seguinte, pois non sei se apareceron outras dúas xa enfermas, tamén se trataron, bueno, e así empezaron a morrer unhas tras de outras. Casi todos os días había mortas. Ajá. Hasta un día que xa quedaban dúas mortas do día anterior, despois para o día seguinte pola mañá, morreron en cousa de hora e media, 2 horas, morreron 6 vacas, todas xuntas, 6 ou 7 vacas. Pero en nada, non abrir e cerrar de ollos. Empezaba, pinchábalas e ao pouco estaban mortas. O sea que As vacas, viña as o vacas veterinario, a miraba, sí, sí, eh, bueno, é que xa non daba tempo a vir o veterinario, xa tiña os antiinflamatorio, porque as vacas empezaban babeando, ajá, con fiebre altísima, algunhas hasta non querían andar, como se lles dueran as pernas, e puñías ese antiinflamatorio e tal, pero era igual. A vaca non respondía a nada. Morrían e listo. E máis con falta de vida, como se asfixiaran. De feito, algunhas sentíanse respirar e andaban pola cuadra como locas porque, claro, asfixiábanse. asfixiábanse. Ajá. Sí, Esa era a sintomatoloxía e ti detectabas nelas, non? sí, sí, sí. Que se asfixiaban. E unha pregunta volvendo atrás, porque ao mellor sempre nos escoita xente que non é do sector e tal, non? Que é iso de vacas secas que comentabas? Vacas secas, a vaca desde que empreña, desde que queda en Ajá. gestación, Sí, hasta que pare, pasan 9 meses, pero ten un período de 45 días, 60 días, que sécase, parase de ordeñar, poñes uns ajá, selladores, ou tratamento, dependendo de como tuvera a lactación, e despois bota 2 meses descansando, para despois, cando pare, volver a arrancar a próxima lactación. xa, vale. Queda claro. E cantas vacas tiñas en esa situación, decías? Vacas secas, Sí, non sei, ao mellor daquela podía haber unhas 15, unhas 15, pero vale, bueno, das 65 exacto. que morreron, non? Eh, Normalmente, o sea, ti comentas que as pinchabas ti con antiinflamatorios, sí. pero me imagino No, me imagino ou supoñemos que dado que hai por aí enfermedades que están contagiando as vacas e son producidas por un bicho ou por unha bacteria, como ti dis, non? E normalmente, se é unha enfermedade infecciosa se trata con antibióticos, non? sí, tamén, pero bueno, eso xa era cousa do clínico, el era o que valoraba o que había que poñer. Ajá. Pero Entende? veu Exacto, clínico, eu viña ao chegaron a clínico, poñer miraba as vacas, antibióticos. dicíame, ponlle o antiinflamatorio, algunhas poñíamos antibiótico, pero era igual, tanto tiña que poñer o que quixeras, a vaca non salía para diante. Ajá. As que non morrían ao pouco tempo, ou ao mellor morrían xa á noite, se non aparecían mortas pola mañá, e as que quedaban moitas non volveron a recuperar. Houve O que sea que, o sea, eutanasialas. quedache algunha aínda Agora, a día de hoxe non. que están A día, recuperadas todas. a día de hoxe teño solamente unha ternera que debe ter uns 5 ou 6 meses, que lle hinchou unha perna de atrás muchísimo, puxo Ajá. se facía por 2 ou 3 normales, unha salvajada, reventoulle toda, botou un montón de pus, e aínda lle queda abaixo no que é xunto ao casco, aínda a ten así en bostilla. Ajá. Pero, bueno, esa ternera creo que non vai ter problema.
vai máis do salir. problema. En principio non, E o non resto, tes nada, relación, quedoume unha vaca máis outra ternera, pero non deron, ou sea, eutanasienes porque non era nada. pero Iban, ves relación causa-efecto co eu, episodio este os, síntomas, os síntomas que tuveron en principio foron os mismos. foron os mismos, perfecto. A Perfecto. sintomatología foi todo a mesma. Vale. Pasou. Entonces viñeron os veterinarios, que me imagino que son os veterinarios que dependen da Xunta, pero son autónomos que andan visitando as granxas, pero Sí, pero a Xunta, porque para min, un episodio de que morren 65 vacas nunha granxa, para min é unha catástrofe. Comparable ao mellor como estes días se está falando das famosas bolitas no mar, sí, non? sí, sí. E da que se lle dá unha importancia e se está mirando todo e non morreu ningún animal, nin morreu nadie, non? Oxalá non pase Ojalá nada, non pase. non pase nada, pero para min, que morran 65 vacas nunha sola granxa, para min é un episodio pois que debe chamar a atención das autoridades e que as autoridades pois deben ter algún protocolo para actuar, e iso, non? Puxéronse en En, contacto contigo, os da Xunta, en principio, a a Consellería, xunta que en principio que na chamei fun eu, para que ajá, me viñeran a sangrar, porque claro, eu estaba tendo moitas mortes, eu quería saber de que. En principio, incluso o veterinario que facía clínica, que fai clínica, dicíame que era de mosquito. Pero claro, mosquito, claro, que era, mosquito, botaba a culpa ao EH, bueno, sí, a a enfermedade hemorragia. hemorráxica epizootica, Exactamente, para que o botábase a culpa entendas. a esa, porque era o que estaba sucedendo por todos os lados nese momento. Ajá, Pero, claro, eu, ao ter tantas mortes, eu falaba cos máis ganaderos, naide tiña esa cantidad de mortes. Dixe, pois o meu non pode ser eso, porque é imposible. Que, ou todo o mosquito veu parar a miña cuadra, ou como me morren as miñas vacas todas e o resto non. xa. É, no, E, para pensar eso. sí, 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 claro, claro, é para pensar eso. Aparte, o sea, o vivir esa situación, non? Ves morrer animales cos que ti estás cada día, evidentemente, che dan de comer, por así dicilo, pero ti os Sí, alimentas tamén a eles. Que sí, ellos ou non, pois establece unha relación con ese animal, non? E o vivir esa situación xa non só é que estás pensando na pérdida económica, sino tamén que, de alguna maneira, sentimentalmente, pois un gandeiro, pois tenlle certo cariño aos animais, e iso tamén influye, non? claro, e además que te ves totalmente impotente, porque ves Exactamente. morrer animales e non ves forma de facer nada. Nada. Unha impotencia total, A vamos. impotencia total. Veste totalmente. E despois, xa digo, chamei aos veterinarios da Xunta para que me viñeran a sangrar. Sí, A primeira contestación o que me dixeron foi: no, é que ese ayuntamiento xa está dado por contaminado, entonces xa non vamos sangrar. Coño, pero é que eu está dado por contaminado, sí, pero a cantidad de mortes que vou ter levando, isto non é normal. o sea, Bueno, ti comunicástelle no eu momento en que comuniquei chamastes á eh, oficina agraria a cantidade de vacas que que levaba as estaban, multas. que exactamente, que me estaban morrendo. E non lle, o sea, non En lle deron a principio, importancia, eles daban por feito que era mosquito. xa, Xa, sin velo ganado nin nada. pero non darlle importancia, como distí, que fora do mosquito, a maioría das vacas que collen a enfermedade do mosquito, a enfermedade hemorráxica epizótica, pois trátanse e non hai unha mortalidade tan alta por esa enfermedade. No, de feito, a mortalidade que hai en Galicia parece que é moi baixa. Claro, o sea, pódense contaminar nunha granxa, poden morrer unha ou dúas vacas, Claro, pero pero non, que non eu hai cando casos de chamei, máis, e así. cando chamei xa levaba a mellor 10 ou 15 vacas mortas. E aparte de levar esas 10 ou 15 mortas, moitas que xa tiñan enfermas. Xa, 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 xa.
eles, vamos, non lle deron importancia Eles ao deron por feito, feito que era eso. E despois volvín dali a uns días, como seguían morrendo animales, volvínos a chamar e viñeron e sangraron as que estaban enfermas. E que é iso de sangrar? Para que o teñan Sa- claro. Sangrar é facer unha analítica de sangre. O Vale, sea, pinchanas no rabo, sacan uns tubos de sangre e e, analízalo. e levan a analizar para ver se son positivas ou non a mosquito. Vale. E, e, E polo que sabemos, a información que temos agora, non, os veterinarios da Xunta parece ser que recolleron mostras de 30 animales, de 30 vacas en distintas fechas, non? sí, E, polo que eu sei, e ti tamén, claro, parece ser que das 30 vacas, dos 30 animales, 25 deron negativas no mosquito que les din, sí, en enfermedade sí, hemorráxica epizótica, e 5 deron positivas. sí. E só che morreu unha por esa enfermedade. No, esa non morreu, a eutanasiei neo porque non daba salida adiante. Chamei o veterinario e matou. O sea, como estaba tan mal, non é morrera, xa Claro, a vaca, eh, a vaca botou, tiña a lengua de fora, unha lengua hinchadísima, tratouse a ver se recuperaba, de feito botou máis de 15 días. Non podía comer nin podía beber. Pero claro, xa, iba moi achicadiña e dixe, mira, a vaca hai que matar que isto non é nada. xa, para que non sofrira, para que non sofrira, Exactamente. aplicouse a eutanasia, por así E o decirlo, non? resto está aí vivo e coleando, e dando leite. E a Xunta, entonces, si analiza 30 vacas, 25 dan negativas, eh, como podía seguir mantendo que sexa o bicho? Non se É entende. que despois non seguiu mantendo nada. Eu tamén non nos volvín a chamar e eles tamén pasaron. O sea que a mí me parece de verdade asombroso que as autoridades, pois ante unha mortalidade tan elevada nunha sola granxa, que non se lle preste atención e que non haya un protocolo e saber analizar, porque hoxe en día temos moitos adiantos, e hai que chegar ao fondo para min é fundamental chegar ao fondo do asunto e saber por que morreron esas vacas, porque Xa, son moitas vacas e non se sabe o que pode pasar. De momento vale. non se contagiou, parece, ninguna outra granxa, pero quen sabe o que pode pasar no futuro, porque neste momento non se sabe realmente de que morreron, Eu neste momento teño unha analítica. ou de que enfermaron, vamos. Eu teño unha analítica. Eu levei ao Lasapaga a Lugo, levei unha ternera máis un becerro, mortos. Porque a verdade é que eu, en principio, non sabía que existía ese laboratorio, se non xa o soubera levar moito antes, porque cando os levei xa iban ao mellor 50 cabezas mortas, ou 50 e pico. Ajá. E eu non sabía que había ese laboratorio, hasta que coincideu dunha vez que me dixo o veterinario. Dixo, hai un laboratorio en Lugo, é mellor que leva a becerra lá. E a mire, joder, pero como non me dixeches antes? E xa puiden ter levado Sí, ao muestras de principio, vale. vacas e de moitas cousas. Sí, Bueno, collín e levei para, collín o carro, botei no carro, levei na seu para Lugo directamente. ajá. Esa becerra parece ser que deu pastorela. A pastorela é unha enfermedade que ten todo, ou sea, unha bacteria que ten o gado en sí. Eles mesmos xa ten. O que pasa é que diz que non se activa se non hai algunha cousa que lle favoreza entrar a traballar. Unha baixada de defensas ou algo. Xa, Pero tamén desde eso ainda levei muestras dunha vaca e sin embargo esa vaca deu ausente, non deu nada. Entonces, dou negativo. claro, Pero entonces eu ainda sigo coa dúda coa de dúda. que pasou. De Porque todas claro, se maneiras, un animal dá, o outro non dá, morren da mesma cousa, que pasa? xa, pero de todas maneiras, eh, aínda que algunha dera positiva, como distí en Pasterela a outra bacteria tamén, que é Treparela, que están aí, pero en principio son bacterias que, como ti dís, que están aí, pero aínda que se activen, non son mortales. Parece ser que non.
pero, sin embargo, no meu caso, se foi eso, sei que foi, que eu ainda o dudo, a cuadra arrasou. Vamos a deixarnos guiar polo criterio dos que realmente saben, non? Que son os veterinarios, en Claro. este caso, non? Si eles consideran que a bacteria da pastarela e treparela non causa mortes, porque hasta ahora non causou mortes en vacas, Mm, pois, en principio, hai que descartar isto. claro. Eu Pero creo que a Xunta, e desde aquí facémoslle unha chamada de atención, pois ten que seguir investigando e chegar ao fondo do asunto e saber de que realmente morreron, porque eu insisto, 65 vacas eh, o marxen da desgracia persoal para ti e económica, que é moi importante, hai que terlo en conta, pero tamén é importante de cara ao sector e de cara á sociedade, porque non sabemos o que temos aí, porque pode haber un virus que che causou esas mortes de animales, pero que ao millor dentro dun tempo aparece noutra granxa e ao millor no, pois temos unha epidemia nun futuro. E é incluso que, ti tes medo e se poda activar outra vez, non? é que a min algún veterinario incluso me dixo non quita que dentro de 6 meses, aínda que esta hora esteña calmado, non quita que dentro de 6 meses ou un ano volvas a ter outro brote e che volva a arrasar outra vez a cuadra, eh? Claro, claro, claro. Vaya, Por, vaya por, por ilusión me eso, das. por eso que é incomprensible bueno, que a Xunta, a Consellería de Medio Rural, non preste a debida atención a este tema e chegue ao fondo do asunto. Para min é incomprensible, porque para min É que eu é unha creo catástrofe grande e non sabemos incluso o que pode chegar a ser. Como di o refrán galego, é mellor prevenir que curar, porque xa temos a experiencia de outras cousas que pasaron antes, que por non facer as cousas como se deben facer e por non ter un protocolo e non chegar ao fondo, como foi o caso das vagas locas ou tal, e depois pasan as cousas, e depois tirámonos os pelos, por así decirlo, non? mm, sí. Eu non Pois, sei, eu creo que a miña cuadra é unha cuadra, non é das millores, tampouco me teño pola das peores, pero teño uns animales que son máis ou menos aceptables, teño unhas instalacións que non son novas, pero están bastante ben, de feito, estou certificado en bienestar animal, eu cumplo todas as normativas que hai, de momento as que me puñeron cumprinas todas. sí, porque Eu máis non podo facer. está claro que as granxas de Galicia, tanto a túa como a maioría delas, o sea, son das millores, tratan os animales perfectamente, están ben cuidados, se cumplen con todos os requisitos de higiene e de todo. O sea, aí non hai dúbida porque eso está moi controlado, non? Outra cousa é que pase un suceso como este, que surja un virus e non se sabe de quen é, e non se sabe que virus é e que causa a morte de 65 vacas a unha explotación. E que as autoridades pois non tomen realmente cartas no asunto, cartas tomaron porque foron a analizar e tal, pero non se pode deixar así dicir non sabemos de que é e xa está, non pasou nada, non? Porque pode pasar, e pode pasar algo moi grave. Entonces, teñen que seguir investigando neste tema e non deixar o tema, porque despois as cousas suceden e eu dicía antes. Eu creo que isto tuvo que haberse collido cando empezou a haber aí 15 ou 20 vacas mortas, xa había que coller un equipo de veterinarios ou o que fora, e abrir os cadáveres, bueno, os cadáveres xa os abriron, que abriu-nos o seguro, pero había que sacar muestras e analizar de outra forma. Estar aí, sí, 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 Eu, sí. eu, eu ben sei que as analíticas tardan, de feito, as últimas, das últimas, ainda veo estes días, que foi de sangre que se quitou para saber se había anticuerpos de mosquito e deso. Deu todo negativo,
pero é iso que xa hai un mes ou por aí que se mandou a sangre. Pero eu pensei que levan tempo a fazer, porque son cultivos que non son de facerlos hoxe para mañá. Pero había que coller a cousa máis a tempo. Creo eu, non sei. Eu Sí, xa sí, digo, sí, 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 no, eu coincido nese contigo en que, momento, nese momento como estaban morrendo os animales, sentime como se estuveran no medio dun desierto. Igual, xa, igual, xa, porque te vías exactamente igual. impotente e tampouco vías axuda Claro. nin que che puderan resolver Mm. nada, e depois a inseguridade e o descoñecimento do que pasaba e do que podía pasar no É futuro, do o que sea, podía claro, pasar, porque eu, visto o que estaba pasando, eu me dixen, aquí vamos morrer, que vou me quedar sin nada. sin nada, sí, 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 por eso digo que é increíble, e o estamos vendo agora, non? Que hai É, é, é de feito porque parou de por si solo, porque se, non, se sigo aí ao ritmo que iba, quedaba sin nada, xa, porque a enfermedade parou, o que había parou porque quixo. Que o sea, non se lle fixo nada para dicir, oh, pois foi este tratamento que escureu. Non, pararon de xa pararon de enfermar e non se sabe. pero non só por qué. O sea, é algo insólito, insisto. É un suceso como para prestarlle atención. Depois de vivimos o COVID, con todo o que foi, pasou por porque un animal infectou a outro, e mira, ao final hubo unha epidemia mundial. E aquí están morrendo 65 vacas nunha granxa e non hai un protocolo, e a Xunta veña e faga análisis que dous, 3 meses despois xa non sepamos nada do tema. Nin si siguen investigando, porque non sabes si siguen profundizando e investigando, non? Viñeron aquí, Eu, que fixeron as sepa, pruebas, pero nada máis. que sepa eu non, pero non Non, sei. o sea, non se sabe nada. A min eso non me parece normal, porque xa digo, depois veñen as cousas e Eu pasa o pola que miña, pasa. Eso non é normal. Eso, eu pola miña parte analicei, penso que todo. Analizouse auga, analizouse piensos, analizouse silos, analizouse a mezclonifiz. Eu, as becerras de veinas eu a Lugo para analizar, ou a becerra como os dous terneros que morreron, ou a última vaca que morreu levei o pulmón e riñón a Lugo para analizar a máis sangre. Eu máis non podo levar, con lles levo as vacas todas para ali. xa. Pero levaste Agora un non, ti, agora non hai que mirar, que agora están sanas. xa. De Ti cando momento. dis que as levaches a Lugo, leváchelas porque cho dixo alguén, ou Díxome, leváchelos a díxome, díxome algún, o veterinario que fai clínica, foi como dixo, dixo, hai un laboratorio en Lugo e tal. Pois, veña, xa. pero é un laboratorio privado, non é nada da Non, Xunta. é o Lasapaga, que é da Xunta, me parece. É da Xunta, vale. Creo que é da Xunta, o Sí, Lasapaga, sí, ó. sí. Vale. Vale. Ben, pois, insisto, depois, depois estamos moi alertas, agora estamos outra vez poñéndonos a mascarilla porque hai un brote de gripe bastante elevado, porque estamos asustados despois do COVID, e, sin embargo, unha catástrofe, insisto, de que morran 65 vacas nunha granxa, pois para as autoridades é como se fora un suceso anecdótico. E depois aparece un saco con boliñas e se lle dá unha importancia, se corren noticias de todo tipo. A min iso é o que non me parece nada normal. Desde logo, mm, insisto, non o entendo. Volvo a facer outra chamada de atención ás autoridades para que non olviden este tema e sigan profundizando no tema. E depois está o tema das pérdidas, porque, como diríamos ao principio, pois tuvetes unha pérdida económica moi grande, claro, ao non saber de que morreron os animales, pois tampouco tes fácil que che compensen ou che paguen polas vacas, porque a Xunta sí habilitou unha axuda
para os animales que morreran pola enfermedade epizootica, Mm. pero, según os análisis deses, só che morreu unha, co cal só che pagarían unha vaca, das 65. Non E as sei. outras, habría que Sí, reclamar bueno, ya ao seguro, non? sí, bueno, pero aí hai outra cousa. Dime, dime. Por exemplo, hai granxeiros que lles morreron vacas deso, que as vacas non se lles analizou. Porque non, Xa, é no meu caso, porque eu chamei dúas veces e viñeron a analizalas, pero se me deixo estar, como me dixeron da primeira vez, que se daban por feito que era o mosquito, e non foi un mosquito, habríamos que pagar igual. Logo, o sea, entonces, que chuvera compensado calar a boca e punto. eu entendo así. Agora non sei como vai a ser. Como dicimos en Claro, Galicia, para buenos entendedores, pocas palabras. claro. Eu entendo así, porque se daba por feito que o ayuntamento xa estaba tal, nada, pues, ou se contábase que xa era o mosquito, entrarían todas por mosquito. O sea que ti Eu, como granxeiro e como persona exemplar que se preocupa e sigue todas as normas e os protocolos e ao final, por facer as cousas ben feitas, aínda che perjudica eso. É que home, eu espero, este mundo está ao revés. eu espero que non me vai perjudicar, porque eu, de feito, as axudas vou a pedir, mas de neguen ou Xa, non xa, xa, necesitan, xa, non xa. sei. Xa, pero a Xunta a Xunta xa che dixo, non? Que hai a de Non, enfermidade eu, epizootica, pero que reclamaras ao seguro, non? Ou sí, bueno, a mí non, en concreto non me dixo nada, eu foi o que saleu na prensa. xa, Non sei se saleu o na viste prensa, pero non cho dixo na a Voz de Xunta, así. Galicia. A mí non me dixeron nada. Eu, de No, momento a non ti me non che dixeron nada. dixeron nada. No, é que eu li na prensa, pois Ah, eso. non, na prensa sí Ah, saleu eso, pero eu eso non o dixen claro, nin a mí. claro, eso probablemente pois o periodista que escribeu o artículo pois sabe Claro, que a Xunta ten unha liña de axudas para ese tipo de enfermedade e en principio, se non hai axuda para outro tipo de enfermedades que non se sabe, non hai axuda ou claro. fan algo especial, Non, aí polo que entendo, polo que puxo, quen lle dixo foi Medio Rural, que solamente xa, iba a ter de indemnización por unha vaca, o resto que me iba a ter que arreglar co seguro. Co seguro ese xa é outra tamén. perfecto. Pois ao final non o dixeron directamente, pero o deixaron caer xa para que Claro, pero digo eu, porque eu sei de ganaderos que non lles sangraron as vacas e van entrar por aí. exactamente, o sea Vai que entrarlles por mosquito. Entonces, exactamente, o sea, eu de feito, se da primeira vez que chamei, que non viñeron, que tuve que volver a chamar, daban por feito que era mosquito, ou sea, pagaríanse uns animales. Entón, agora se chamei para mirar a ver que estaba pasando e agora dá que non, e non me van pagar, tampouco non vexo normal. Non sei, eu xa digo, o de non pagar son cousas que vin no periódico, que a mí xa. a Pero día de bueno, hoxe nadie me comunicou nada. si somos lóxicos pensando, mm, se hai unha axuda pola enfermedade epizótica e non hai outra, pois o normal, ou abren unha línea especial para ti, porque eres o único caso, ou terás que ir ao seguro como para que che compense. E o seguro Ya. tamén, ao non ter as cousas claras e non hai un ditamen ou tal, porque xa sabemos como son os seguros, que Sí, no, o primeiro seguro. din que non a todo, e depois tal. E se non se Mm, chega ao fondo do asunto e non se di que non se sabe do que ou non se di o que, pois ao mellor o seguro pois tamén vai retrasando as cousas e tal, e ti te ves completamente perxudicado. O claro. cal, para min, o volvo a dicir, a Consellería de Medio Rural non só o que dicía ao principio, que debe tomar medidas con respecto á catástrofe e saber claramente de que morreron esas vacas para que non se volva a producir e ao mesmo tempo pois tamén botarche unha man porque non é normal que non te axuden. E por encima, si están pagando a xente que nin siquiera demostra
que morreron pola enfermedade do bicho, ellas pagan sin demostralo, e que vamos. Bueno, demostrar, o único que che piden é un certificado do veterinario que che fai clínica de conforme tiñan os síntomas desa enfermedade. Exactamente. Bueno, que supoñemos que o veterinario será un profesional e realmente, pois Sí, morrería desa exacto. enfermedade, non? Aí non Pero hai opción. análisis de sangue nin deso non che piden. Bueno, Eu digo, Francisco, non sei. A min pois os síntomas en principio tamén son como os de mosquito. Non sei. xa, xa. Bueno, pois esperemos que, insisto, esperemos que todo acabe ben. Eu, por terceira vez, insisto, a Xunta, Consellería de Medio Rural, que, que tome cartas no asunto, porque é un asunto que nos pode afectar a todos, pero que tome cartas tamén no Sí, asunto, no, é que particularmente que che o afecta a que ti. tuven eu puiden contagiar as granxas todas de arredor. Por Eu, eso, por eso. en principio, privar de mover os animales non me privou nadie tampouco. Esa é outra. Que ti seguistes ca túa produción, e vendías leite, vendías carne. Sí, sí. Bueno, creo que aclaramos todo. O tempo, como sabes en televisión, Sí. pois se acaba, quédanos un minutiño e medio e terminamos. Queres añadir algunha cousa en concreto para terminar, Francisco? No, non teño nada que añadir. Ojalá que isto que pare aquí e que non pase nada a nadie máis. Porque non é unha comida de bon gusto. Está claro. Pois eu reitero o que ti dis, que non pase nada máis, e insisto, pido a Xunta que tome cartas no asunto, en general, e que tome cartas no teu en particular e te axude tamén. Gracias, Francisco, por estar, despedímonos aquí, gracias a todos os que nos siguen, especialmente a xente do rural, e vémonos noutro programa. Hasta Muy logo. bien. Gracias, Francisco. Vale, chao.